liberdade é unha decisión e que require responsabilidade, velo moi ben. Cando ti te vinculas en liberdade e a outra persoa toma unha decisión de merda que te involucra e ti dis, pois, mala sorte. Respectas a decisión e, aínda que comuniques, por exemplo, que, aquí pasácheste, ti respéctalo e aceptas que libremente decidiu iso, que a ti non che gusta, que a ti te prexudica ou o que sexa, ou que ti crees que transgrede a túa ética. Moitas veces, e a persoa queda fodida. Non, a persoa queda fodida e queda aí como un pouco metafóricamente mirando para ti a ver se a ti dis, eu, sabes, eu estaba aquí sendo libre e ti eras libre a panda cas túas decisións, non? Por dicilo dunha forma máis vasta. Aí ves como a liberdade require responsabilidade, porque require responsabilizarte de ti, de todo o que decides. Cando falamos desde a filosofía dos afectos, desde esa idea de que o que ti decides afecta ás outras persoas. E despois, se elixes reparalo, eres ti contigo, reparando de cara a outra persoa. E vese moi ben, queda mirando para ti, esperando moitas veces, que é o máis habitual na forma que nos relacionamos, que chorimiques, que persijas, que rojes, que ti non queiras xa, pero é que é a túa decisión. Toda inteira esta decisión foi túa, non me preguntaches. E agora ti, aí a tes, quero dicir, fai o que queiras. Podes pedir perdón. Podes facer un exercicio humano de dicir, mira, eu erro, eu, pois, equivoqueime. Podes reparar. Pero ti que és libre. Aí ves moi ben o que é a liberdade. A liberdade nos vínculos é un acto de coherencia radical. Radical. E sí que se dá desde un punto moi consciente de ti decidir ser libre e vincularte en liberdade.